Que ten pensado vostede facer con nossos emigrantes retornados? Non nos teñen pensado botar unha man? Estafados polas subordinadas, como son eu. Traballando para o PP desde hai 22 anos. Traballando é duro. É o señor alcalde de Tui sabio. E dicir que ustedes non teñen a valentía de axudarnos a nós. Que nós que somos, como dio o señor Louzán, que dice que nós que somos emigrantes retornados. De onde son eu, señor Rueda? Non teñen pensado facer nada, porque que eu sepa en Tui goberna o PP. O señor Louzán goberna en Pontevedra. Ustedes gobernan na Xunta. En Madrid goberna o señor Rajoy. E deixen ao señor ministro que nos corten a cabeza, porque sí. Entonces ustedes que son gallegos como nós non nos teñen pensado axudar. Dígame a verdad. Que teñen pensado facer? Porque ustedes, hasta onde eu sei, aquí que as preferentes subordinadas ainda tuvo medio xeito de querer arreglarse. Pero que con nós non sentimos nada por ninguna parte. Se non fora pola loita que... E non votaron en contra. Eu quixera saber, eu votei polo partido levo 23 anos aquí retornado. Entonces, o que quero dicir é que se ustedes non teñen, se aquí o noso alcalde que supuestamente fixo o que fixo aquí no Baixo Miño para chegar a xunto a ustedes, e resulta que da parte de ustedes non recibimos nada. Ustedes terán que manifestarse e poñerse ao lado porque os gallegos fomos pioneros e nós trouxemos os maletíns para aquí con cartos. Entraron aquí trámite bancario. Todo claro. Agora os maletíns salen para fora. Como se come iso? E nós agora cada que temos que facer que non nos queren en ninguna parte. Traballar non podemos traballar, pero si pagar. A mí chegoume concretamente ayer unha carta da Seguridade Social que eu polo diñeiro daqui que estou exenta, pero como me suman os dous, teño que pagar 5 anos para atrás. Sabendo que levo viuda hai 10 anos. Pago 5 anos para atrás, entonces que fácil é darlle un botón, porque eu sou un ignorante. Non entendo de política, nin entendo de trámites bancarios. Claro que non entendo. Pero sí entendo que somos personas. E que habrá que mirar para unha persona e dicirlle, señores, nós tamén somos galegos. Non é só salir na televisión que somos galegos, somos todos galegos. E tomen ustedes un pouco de en conta que fomos os primeiros en salir. E non ir a Sudamérica por un puñado de votos. E chegaran aquí e teñen todos os sabidos, collen o seu diñeiriño e así se marchan para Sudamérica, cos petos cheos. E non se pagar aquí, porque eu, emigrante, ven o diñeiro de lá e gasto aquí, señor. Eu gasto aquí. Non é que marchamos, e a mí se me dicen, pois mire, ustedes agora non teñen que pagar multas, non teñen que pagar nada, ustedes, eu quero ser española, e pagar como unha española. Non que se me trate como un emigrante retornado, non, se eu son española. E deixouse fillos atrás, e pais, eu vou que enterralos. Quero que o tomen en conta, por favor, porque estamos no límite. Eu fui estapada polas subordinadas que tiña un plazo fijo, e nadie se me escoitou en ninguna parte. Entonces, e agora, volvo a ser estafada con isto, pero de onde se saca ese diñeiro? Pois terán que rebaixar os sueldos, terán que facer algo, pero non nos corten as cabezas a nós, que xa está ben, hombre, que xa está ben. Traten de transmitilo, por favor. Que creo que me están pedindo que van aquí. Pero é que non nos vale que nos escoite solo, porque ustedes o día 19 de decembro no Parlamento de Galicia a unha proposición para cambiar esta lei a 35 de 2006, que é a que nos afecta, que nos mete diferencia dos pensionistas españoles, que eles non tributan hasta os 22.000, e nós podemos tributar ao chegar aos 11.000. Presentouse unha proposición non de lei para cambiar iso, para instar ao Parlamento Español, e vostedes votaron en contra. O sea, non nos vale aquí que nos diga que nos queren moito e que entendo o problema. Eu sei que non llevo a convencer, menos aquí. Ahora, intentaremos ir trasladando a nosa opinión que a temos sobre este tema e ir axudando, como creo que axudamos nas preferentes. Algúns pensarán que non, pero outros seguro que pensan que sí, os que están aquí. Pero como se pode axudar votando en contra? Queríame, mire, primeiro, señor Rueda, o día 7 de xaneiro pedimos unha xuntanza con vostede, como levamos un ano pedindo ao presidente da Xunta das preferentes, e vicepresidencia nos dixo que tiña a xenda moi ocupada. Espero que hoxe aquí públicamente vostede se comprometa a ter unha xuntanza cos afectados das preferentes. Espero, porque ya temos pedido dende o 7 de xaneiro e o que nos contesta o seu bufete administrativo que ten a xenda moi ocupada e que non pode ser. Iso que está facendo vostede por as preferentes. Señor Rueda, esta señora ten cara de delincuente. Absoluto. En absoluto. Esta señora ten unha multa de 600 euros por estar na rúa pelexando por os cartos que o Partido Popular legalizou. Mire,
dice vostede que fixo algo por as preferentes. Sabe que a diferencia que hai co das preferentes que dos subordinados? Que das preferentes e subordinadas cos emigrantes retornados. Nas preferentes, vostedes podían coller os afectados que vostedes querían un a un e solucionar o problema. E foi o que fixeron. Tirar co que non lle gustaba e arreglar o problema aos seus amigos. Nos emigrantes retornados non poden, porque teñen que cambiar unha lei que fixeron mal. E iso é máis complicado. Non se lle pode devolver o diñeiro a esta muller como se lle devolveu nas preferentes, porque nas preferentes pudo chamar o alcalde de Tui, porque era concejala do PP, leválo ao arbitraje e arreglar o problema. Bueno, pedánea do Partido Popular, entende? Esa é a diferencia, que aquí esta señora xa non lle poden caciquear con ela, como caciquearon cas preferentes. Seguimos pedindo nas preferentes que se rearba o arbitraxe para todos. Universal, señor Rueda. Eu sigo estando en contra do seu arbitraxe, porque non é para todos. Non que este en contra do arbitraxe. De acordo? Estou en contra de que se falla un arbitraxe a medida para uns e para outros non. De acordo? Dice do que estou en contra. E agora teñen as mans pilladas porque teñen emigrantes do Partido Popular como esta muller que era candidata do Partido Popular en Tui e Pedánea e non a poden axudar. Entende? Pero aí onde se mira a mentira da arbitraxe. Esta muller con 70 anos que vostedes a obligaron a ir á rúa está multada. Voulle dicir, o xuez Bermúdez que levaba o caso de Vanessa, a compañeira de Compostela que votaron a paus do Congreso dos Deputados o día que o Partido Popular legalizou as preferentes, acaba de dicir que é inocente e que se lle archiva o caso. Vamos a ver se os seus alcaldes en Galicia nos retiran as sancións como a unha galega que foi a Madrid e o xuez Bermúdez dice, o que pasa que por a vía judicial, vos ides a vía administrativa porque vos podes dar multas e vos executades e logo dicides que non podedes quitalas. Pois tiña que cair a cara de vergoña, señor Rueda. Volvo a dicir, queremos unha reunión urxente con vostede, todas as plataformas de Galiza, para que nos aclare que pasou ca venta do ban, que cal é a nosa situación, e queremos unha solución ao noso problema. Eu dixo outro día o señor Louzán e eu volvo a dicir, mire, non comparto nin defendo nunca o que fixo o señor Fraga de Ibarne, nunca. Solo me faltaría, porque unha persoa que viña dunha ditadura, unha situación que non, os que participaron na ditadura non tiñan que ser políticos na democracia, pero os galegos, os vellos deste país, o señor Fraga respetábaos, porque eran os que lle daban os votos. O estades facendo moi mal neste momento, o estades facendo moi mal, porque todo o mundo, seguro, estoulle por apostar co 50 ou 60% dos que están aquí votaban o Partido Popular. Pregúntelle a esta muller se vai volver a votar o Partido Popular. Pero unha cousa si teño que dicila. Eu non quero que tampouco de árbol caído se faga leña, por suposto. De árbol caíndo non quero facer leña. E eu respeto todo o que queira facer a política de política. Eu creía na política, creía na miña xente. Isto non é política. Non, digo, a quen votaba. O que non pode ser é que, o que si quero, que non solamente se recuperen o que nas preferentes subordinadas, senón os emigrantes retornados. Porque chegará un momento que están vindo os suicidios e terminaremos en máis. Porque non chega o diñeiro xa, é que non chega. Facedes política po pueblo. E a min tamén lle quero dicir que se presentou o presidente da Diputación de Pontevedra dixo que eu tiña antecedentes. Díxome, públicamente. Se levou ao Congreso, ao Parlamento Galego, que o Partido Popular dixera cales son os meus antecedentes, aparte de ser sindicalista, que parece que po Partido Popular nunha democracia ser sindicalista é un perigo. Esa é a democracia que vostedes queren. Antón, como a min o Partido Popular no Parlamento Galego votou a que non se me quitaran as multas, non as quitedes a min, porque eu estou facendo política, aparte que teño unha filla con 12 anos que desde os 7 lle roubaron os aforros e ainda non os recuperou, porque eu, o meu discurso eu vou levar hasta o final. Cando hai arbitraxe para todos, eu vou a arbitraxe. E cando eu recuperen todos os cartos, eu recuperollos. A min, Navacastro, sin pedir o arbitraxe para sacarme do medio, me chamou o arbitraxe. Cando tuve unha reunión con ela en Compostela. E non fun e non vou a ir hasta que todos os da plataforma do Baixo Miño vayan a arbitraxe. E teño 11.800 euros, e fanme falta, señor Rueda, que o sepa. Fanme falta, pero teño dignidade, cousa que vostede por un salario vende ao pobo. De acordo? Olvido o seu salario e salario. Eu quixera dicirlle... Con respeto, hasta hai cousas que non... Non, estoulle falando cun respeto. O respeto é que vostede non pode dicir... O subdelegado do goberno e o delegado do goberno non pode dicir que esta muller é un... Señor Rueda, esta muller non é unha delincuente. Esta muller non é unha delincuente. Entón, respétenos. Mete os delincuentes na cárcel. Non, pero a nós faltanos o respeto. A nós faltanos o respeto todos os días. Presidente da
da Xunta é unha persoa como a nós. Eu solamente lle pido, mire, no nombre de todos, indiscutiblemente de moitas outras cousas, por favor, que nos escoiten, que traten de que somos todos galegos, e de que necesitamos o noso diñeiro é que nos corten ca mesma tixeira. Non me vale de que se diga por 11.222. O contrario, debían apoyarnos moitos emigrantes. Mire, tengo claro. Que fomos quen levantamos o país. Un momentinho, por favor. Mire, voy a falar en nombre de todos, creo. ¿Cuál é o motivo porque ustedes son reacios a votarnos unha man cando hai 5 sentencias tribunales do Tribunal Superior de Galicia que nos avalan, que nos apoyan, que dicen que non somos delincuentes, porque estamos tratando de defraudadores, ustedes, Montoro a cabeza. Bueno, se hai 5 sentencias do Tribunal Superior de Galicia, se a propia Facenda reconoce ahora, no mes de diciembre, a un afectado de Ourense, que a lei é enfarragosa e que non se mira niñún afán defraudador por parte dos emigrantes, que problema teñen ustedes en axudarnos? Qual é o motivo? A dependencia do señor Montoro en Madrid? Qual é o problema? Sempre temos que ser os galegos os machacados. Primeiro está o Partido Popular. Porque é que nadie... É casi increíble que tendo todas as bazas na man o apoio da toda a oposición, da mesma funcionarios de Facenda, e que ustedes voten para atrás. Eu quixera que me explicase usted aquí diante de todos o motivo, pero cual é? É que non o vexo. Deñen ustedes unha volta á lei, presenten ustedes a iniciativa que teñan que presentar e cambien a coño. Que aquí, o que máis e o que menos, como dixo a señora Delia, deixamos atrás media vida, deixamos fillos, pais e netos. E ademais agora temos a desgracia, gracias a mala política da maioría dos que nos estáis gobernando, de que temos que mandar aos nosos fillos super preparados para Europa, ganando sueldos de puta miseria. E iso sí son ustedes responsables. E polo tanto quixera que se mollen, se deixan de florituras e de cousas bonitas e de salas de conferencias fabulosas e fan política con mayúsculas, que eu sí creo na política, pero con mayúsculas, po povo e desde o povo. Ustedes non están facendo, ustedes están jodendo os máis débiles. Esta señora non sei, unha señora viuda e dúas cousas. Vostede comprométese a no Parlamento galego levar que se retiren as sancións ás persoas ancianas que levan na rúa peleando por os seus enfermas. Hai persoas que non van a recuperar o mellor os seus aforros, pero non van a recuperar a saúde. Porque é cínico que se pense que levar 2 anos na rúa unha xente que só traballou que están facendo política contra o Partido Popular. Hai efectos na saúde das persoas das preferentes que non van a recuperar na súa vida. Vostede comprométese a levar ao Parlamento galego que se retiren as sancións a esta xente? Vostede comprométese a iso? Comprométese, porque sabe que é unha... Este señor tamén é sancionado, sabe? Este señor estaba curando un cancro no Rosal e por coller unha xente e quererse arrimar á sombra diante do Concello facendo quimioterapia, levou un porrazo e meteronlle 100 euros de multa. Iso é indignante. Unha persoa con cancro na rúa non está facendo política contra o Partido Popular, señor Rueda. Entende? E os nenos na rúa a pelear por os seus aforros non están facendo política contra o Partido Popular. Porque xente que vive 80 anos e nunca saliu á rúa, que casualidade que se lle ocurra salir ahora á rúa facendo política por o Partido Popular. Entón, me gustaría que vostede, aparte de escoitar, dixera que na próxima semana ou nos próximos 15 días vai recibir os afectados das preferentes, como lle levamos pedido dende principios de xaneiro, que vai recibir os emigrantes retornados, que os vai a escoitar e que vai tomarse falar co delegado do goberno e co subdelegado que retira as sancións. Porque lle volvo a dicir, no Congreso dos Diputados, Vanessa, que lle chamou sinvergüenza o señor Montoro porque o estaba roubando, que estaba no paro e lle roubaba 31.000 euros da súa indemnización cunha nena dun ano, o xuez Bermúdez pide que se archive o caso, que iso non é delito. Porque a liberdade de expresión neste país non pode ser delito. Delito é isto. Tratar de delincuente a unha persoa desta edad sí que ten que ser delito. E digo, e pido tanto as policías locais como a Garda Civil e as forzas do orden que teñan dignidade, porque moitos teñen pais e nais afectados. Eu, se teño un Garda Civil de fillo ou un policía que fai iso, de verdad que me sentiría defraudado como pai. E todo é por un salario, porque me dixo un Garda Civil en Porriño que tiña que firmar as multas porque tiña 2 fillos que darlle de comer. Me parece indignante que as forzas do orden, en vez de para cumprir a lei, traballen por cartos neste país.
Me parece indignante. Me vai a contestar o que lle dixen. Se compromete a recibirnos ou non se compromete. Porque eu son da plataforma do Baixo Miño, pero eu quero que se fale con todas as plataformas do país, con todos. Dennos algún... A ver, que non se entenda ben. Miren, eu son persona seria, e primeiro, cumpro o meu deber escoitándoles a vostedes aquí. Sabía que estaban aquí. Aí iso cobra. Cobro para traballar. O salario, para escoitar aos ciudadanos. Tamén, por favor. Yo soy o primeiro. Segundo, eu non podo adquirir ningún compromiso porque ustedes me rodeen aquí ou porque me veñan a pedir o que sea. Non estamos rodeando, non estamos rodeando, está confundido. Apartadevos para atrás se se sinta ofendido, por favor. Apartadevos para atrás, que somos persoas decentes e honradas. Non contaminamos, Non contaminamos. Podes arrimar que non contaminamos. Nos parece lamentable que sinta presión de porque este rodeado por ciudadanos. Dito isto, estoulles escoitando, era o meu deber, creo que o que teño que facer é escoitarlles. Efectivamente, teñen pedido unha reunión. No momento en que eu crea que esa reunión pode servir para decirles algo que a vostedes e esa utilidade, terán esa reunión. Pero ese compromiso se estaba, ainda que non estiveran aquí. E como me teño por persona seria, subo... Está falando con xente maior de 80 anos, A contestación, señor Rueda, que non foi por escrito por teléfono, que ten a xenda moi ocupada, non foi esa contestación. Pero creemos que sempre nos terá algo que dicir cando se está negociando con nosos aforros. O goberno está negociando con nosos aforros. E debe de exixirlle tamén ao que lle vende este banco que nos reciba. O sea, creo que tiña que estar nesa reunión. Entre todos, dicirnos cal é o futuro dos nosos 500 millóns de euros. Porque o compromiso do Partido Popular e as promesas do señor presidente da Xunta Quintuia de Nava Castro no Rosal foi que se gañaba desas eleccións nos devolvíades os aforros a todos e a todas. De acordo? Eso, pa iso cobrades, non pa escoitarnos e engañarnos. Cobrades pa iso, pa cumplir as promesas electorais. Entón, vai a facer algo co tema das sancións e nos vai a recibir o máis breve posible porque hai angustia na rúa, señor Roda, hai angustia, a xente está enfermando. 2 años llevamos na calle. Os cidadáns enferman con isto. E non somos robor, non somos máquinas. Estamos traballándonos tamén por este tema. Pouco, si legalizando, estamos bastante peor que estábamos aí. Estamos, mire, eu falolle por os que non recuperamos os aforros. Estamos bastante peor que cando o Partido Popular empezou a traballar por isto, porque nos legalizou o roubo. A vos xa vos dixo que os emigrantes que nos responden. Non nos dixo nada. Bueno, pero os emigrantes, pero non hai compromiso. Os emigrantes, que esperanza temos? É que eso só vai facer un cambio de lei, non é unha cousa complicada. Eso non o provocou un banco. Ademais, hai unha sentencia ganada por unha persoa, precisamente, donde a Hacienda reconoce que a lei é engañosa. O sea, que eso crea un precedente. O sea, eso é só un cambio de lei e hai personas de 80 anos se teñen que morrer con ese disgusto. Sabe ben que iso é só da súa autoría. Pois eso é unha cousa que hai que facela urgente, é que é urgente. É que eso non pode dicir, bueno, se non é hoxe, mañá. Non, eso é urgente. Ademais non lle poden botar a culpa aos gestores das caixas. Iso é da súa propia cosecha. Foi en Montoro. Bueno, no. Ano 2013 empezase a pedir 5 anos para atrás, cobrando intereses de demora e multas. Señor Montoro, Partido Popular, ano 2013, nunca antes na vida, cual é o problema? Pero se a sentencia o problema somos ustedes. A solución somos ustedes. É unha solución política, pois fájana. E vostede votou no Parlamento Galego. Solo usted ten o poder de decisión, porque teñen un apoio de... No. Pero, por favor, que é urgente. E ustedes votaron. Por favor, poñan un compromiso que non reciban, que nos non defraudamos a nadie, queremos pagar, pero pagar justamente, non injustamente, porque ni somos defraudadores, ni somos, creo que, malas personas, porque nos trataron ben e viñamos de volta. E para min isto é moi triste porque nadie sabe o que un sinte por dentro. É un dinheiro que viña, claro. É unha cousa que é peor que se me deran dúas bofetadas, moito peor. Así que eu solamente lle pido, xa solamente polos anos, que xa a vida me tocou vivir cousas moi amargas, por favor, que nos queremos pagar. Porque aquí se foi a Hacienda a preguntar. Pero como a todos. As asesorías non saben da misa mitad. Lle digo que agora que a mí me dan unha carta de Seguridade Social, que teño aquí no bolso, que polo diñeiro de aquí non... Pero vamos a ver, se por aquí non teño que pagar, por onde teño que pagar? Pero entonces non se acerca a realidade.
Entón, eu digo, sí, señor, eu quero pagar, porque un estranxeiro teña que pagar. Por que non vou a pagar? Pero tenen que pagar como cualquier ciudadano español. Pero non que ahora veña xente de fora, e que veñan a buscar aquí diñeiro noso, e que a nós, que nós necesitamos vivir aquí, e que o gastamos aquí, que nos ven o diñeiro da lá, e aquí ahora de repente, é que un non se pode mover, e veñan os outros e marchan co diñeiro para Sudamérica, por que? Por un puñado de votos, señor Rueda. Eu nunca votei estando no estranxeiro español e me mandaban alá os votos, nunca votei. Por que? Porque eu non vivía aquí. Entón, teremos que tratar un pouco todos, porque cal é os pais que non tuveron fillos na emigración? A suerte daquela persona que non tuvo que emigrar, porque non sabíamos falar. Coxe, é certo que ganan menos, pero saben máis preparados, por suerte. Pero nós non. Entón, eu solamente que pido, por favor, encarecidamente que nos reciban, que intenten entre todos intentar levar o país o mellor que se poida, porque o país somos os ciudadanos, os que vendemos, os que comemos e tamén os que gastamos. Por favor, que nos teñan en conta que temos unha edad grande. Eu teño 60 anos. Ahora que penso de disfrutar os netos, creo que non iso poderán facelo desta maneira. Señor Rueda, vostede no Parlamento Galego votou que non se lle quitaran as multas a esta señora. Vai cambiar o seu voto? Vai cambiar o seu voto? Vai cambiar? Grabade. Compañeiro, grabade os delincuentes do Partido Popular. Grabade os delincuentes do Partido Popular. Compromiso, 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 compromiso. Queremos solución e menos corrupción. Queremos solución e menos corrupción. Queremos solución e menos